Mira, entón, quería che dicir, non? Vou vos dicir, eu estou aquí con Pichín, que vende Carnota, el ten unha tenda de electrodomésticos, e Pichín, non se conforma con vender, el repara os aparellos, se non dinos como, danos uns consellos de como temos que cuidar os electrodomésticos para que nos duren máis. Eu estou pensando, pero Pichín, se ti das consellos de como mantelos, vas a alongar a vida. Bueno, pero tamén non todo é vender, non? Non todo é vender, aí está. Hai que ter a xente contenta. Hai que ter a xente contenta. Mira, unha cousa. Ti empezaste a facer vídeos, estes vídeos creativos. Imos ver un vídeo para que a xente se sitúe quen é... Para que se faga unha idea. Aí está. Quen é Pichín? Mirad aí. 3 errores que non debes cometer co lavavajillas despois da cena de Navidad. 1. Non escaquearte. Veña, va, a hora de verdad. Primeiro, non aclarar os platos un pouquiño antes de metelos. 2. Sobrecargalo demasiado e que as aspas podan tocar na lousa. E 3. Utilizar sempre produtos recomendados. Non facer como algún que xa vin que lle metiu pastilla da lavadora. Aínda que sempre utilices pastillas 3 en 1 ou 5 en 1, sempre utiliza brillantador. Vai salir a lousa máis seca e máis brillante. Pichín, funciona e punto. Pichín funciona e punto, me chesida. Pois é así. Pichín, mira, perdoa, eu chamote Pichín porque é o teu nome. É o nombre da casa de meu pai. Eu son José, pero é o apodo da casa. O apodo da casa e así chamámonos toda a vida, polo menos para os veciños. Sí. E os veciños que opinan que ti fagas estes vídeos? Bueno, os veciños dan un pouquinho a risa, pero ao final van aprendendo cousas. Claro! E pois venche pola calle e din, pois mira, aquilo que dixeste o outro día, tiñas razón, mirei ali ou mirei alá, e solucionei o problema sin que tuveras que vir. Entón, bueno, vais axudando un pouquinho. E ti agora vendes moito máis con isto de dar consellos? Algo notase, Notase, algo notase, porque vas a unha casa que ten unha avería, vais a reparar e din, el ojo isto e tal, e vas mirando e di, pois eu tiña falta dunha lavadora, tiña falta dunha nevera, e sempre vas arrambando un pouquinho. Claro, pero ti, aparte de amañar, ti como empezaches con iso dos vídeos creativos? Porque terías unha inspiración. Non, eu creo que hoxe en día, nos tempos que corren, o que non estea nas redes sociales, non... Ala, xa está, é verdade. Sí, non existe. Sí. Entón empezamos pouquinho a pouco, un amigo meu aí que se chama Santi, empezamos con fotos, con produtos, pero non funcionaba eso, non tiña. E dixo, tens que empezar a facer vídeos. E dixo, non me atrevo a facer un vídeo. Claro. Pero empezamos pouco a pouco, e agora... Pero atrevechiste, Agora xa se nos fui das mans, agora xa nos teñen que parar os pés. E din, para, non te emociones. É unha cousa, Pichín funciona e punto. Como chegaches a esa nomenclatura? Mira, eso é super fácil. Ti chegas a unha casa e di, a lavadora que tiña? E non lle vou dicir, pois mira, tiña o condensador de fluxo estropeado. Para que lle vou dicir iso? Dixe, mira, a lavadora non funcionaba, non? Ora funciona. Sí, bueno, pois funciona e punto. É punto. E por eso Pichín é punto. Funciona, o nome da casa é que funcionan os electrodomésticos. Sí. Pois mira, agora o que min gustaríame, antes de que me fagas aquí unha demostración, que a xente vise un vídeo que eu partíame de risa cando o vin. Resulta que hai historias de amor. É que meteuse a guionista, e mirade que vídeos fai. Cada vez que a miña porta se abre, espero que sexa ela. Encántame cando chega mollada. Para este San Valentín somos a parexa perfecta. Pichín funciona e punto. Pois aí o tendes. A ver, hai vídeos super graciosos ou super funcionais ou que te explican moitas cousas porque é super útil. Todos temos algunha avería de vez en cando ou non sabemos como coidar os electrodomésticos para nada, non? E sobre todo a xente que estamos pouco na casa, non? Que vemos esa cousa aí. Bueno, ti explícanos, porfa, como podemos facer, non sei se estou diante dunha lavadora ou dunha secadora? Vamos mirar, a ver, podo? Sí, claro, detecta o aparello. Bien, pois mira, vamos a empezar pola lavadora, se te parece. Pola lavadora, moi ben. Mira, a lavadora podemos dicir 5 cousiñas básicas. A primeira que eu diría sería non cargala demasiado. A pesar de que as lavadoras de gama media alta xa detectan a carga que teñen, pero eu cargaría 3/4 do nunca tope chea que de toalla. Nunca chea. Unha porque non vai lavar ben, e outra porque as partes mecánicas, rodamiento, seixe e cruceta, van a sufrir máis sobrecarga e van a acabar antes. Porque teñen que tirar demasiado da carga, claro. Pésalle demasiado. Ti imagínate que metes aí roupa a piñón e depois cárgala de agua, pois ten un peso moi alto. O segundo, sobre todo isto hai que pelear moito que a xente maior. O xabón.
Atención ao xabón, que non hai que botar as gallas. Metémoslle xabón como se non houbera mañana, como se pagara o veciño. Metémoslle para dentro, solo son problemas. Quédanse os químicos nas partes mecánicas e acábase antes. E non por meter máis xabón vai lavar mellor, ao revés. Ese é un bo aviso, porque a xente despois desenvolve alerxias e non sabemos por que son. E máis a xente ten a costumbre de antes que os xabóns eran menos non eran concentrados. Non eran tan concentrados e tenden a cargar moitísimo. E depois son todos problemas. Canto sabes? O terceiro sería relacionado co xabón tamén. Ter a jabonera sempre o máis limpia posible. Canto máis limpia teñamos a jabonera, mellor. Ten que estar impecable. Non sempre está limpo. No. Sobre todo a parte do suavizante, porque o suavizante ten esa tendencia a facer pasta e crea unha pasta aí que depois se reseca e non baixa ben a agua. Non. Iso é superimportante tamén. Ajá. Por tapona. Xusto. Ah, claro, Fai un tapón e non baixa ben o suavizante e non fai ben o seu traballo. O suavizante tamén é mellor de menos que de máis. Igual, vale. O seguinte que iría eu sería o filtro. Mantenimiento e limpeza do filtro. Vale. Cólanos unha hebilla, cólanos unha moneda, atáscasenos nas hélices, non lava a lavadora. E non lava. Non é capaz de desaguar a agua e non sigue o ciclo. Iso é un dato superimportante. Oiches, pero non lo contesto do hoxe, Eu digoche unha cousa, vouche pedir, mira, xa imos crear unha sección aquí, volve Pichín outro día, que queremos que nos dea moitas instruccións de como manter os nosos electrodomésticos